Pois logo, moi boas tardes a todas e a todos vos. Moitas gracias por estardes aquí. Moitas gracias polo convite e polas agrimosas palabras que acabades de decirvos, tanto ti como a ti, decir para min. Eu sinto-me moi ledo sempre de ter ocasión de estar coa xente do común e de falar, pero a ser posible de maneira que se poda establecer un diálogo e non un monólogo constante, porque é certo que eu cheguei á conclusión, despois de tantos decenios de andaina disque política, aínda que eu sempre dixen que eu non era un político, ou non sou un político, que sou, en todo caso, un cidadán comprometido co seu país, coa súa xente, e que se eu vivise nun país políticamente normal, pois eu dedicaríame ao que me gusta, ao que é a miña vocación, ao que me dediquei, de todas maneiras, toda a miña vida, que é a docencia, as ciencias sociais, escribir sobre eso, ler literatura, escoitar música, facer a veces, pois, incursións en territorios que non me corresponden, como a propia literatura ou a traducción, e en troques como cidadán, por ser simplemente un cidadán activo que participase na formación dun entramado asociativo na sociedade, dende as asociacións de veciños até, por suposto, as organizacións grupais, as organizacións sindicais ou un movimento ecologista, e logo participar, polo tanto, como cidadán na constante construción e reconstrucción da vida política do país, pero non ningún rol ao estilo do que debo desempeñado, por unha banda, durante decenios na clandestinidade, na dirección do Partido Socialista Galego, até o ano 77, e logo no BNG, incluso na política institucional no Parlamento. Non? E unha das razóns polas que estou aquí e polas que tamén estou convidado pola recén constituída Asamblea Aberta de Cidadán Sensada a prol dun novo proxecto común, é mesmamente porque despois de toda esa xeira, de toda esa trayectoria, eu cheguei á conclusión, como moitos e moitas de nós, de que cada vez se estaba deturpando máis aquilo que custou tanto conquerir, conquistar, lograr, non? Para os que xa temos unha idade que marca incluso no noso nacemento, pois a chegada da Tila en Galiza, como dixera Castelao, non? E polo tanto o xenocidio da xente galega e de todo o ámbito do Estado español, consumado polo fascismo franquista dende o 36 en diante. E aquilo que, polo tanto, houve que conquerir con suor e con sangue. Houve moitos mortos polo camiño. Que foi cando non se trata xa de que a xente que tivo que estar na cadea ou a xente que frustrou a súa vida profesional por arriscarse a combater os inimigos dos cidadáns. Non? E iso que se conqueriu na chamada transición, aínda que non se conqueriu na maneira que todo o movimento cívico que eu chamo proceso constituinte por baixo, proceso constituinte engendrado dentro da sociedade civil por a cidadanía como protagonista, que foi todo aquel proceso de movilizacións no tardo franquismo ao longo dos anos 70, viña xa de atrás, pero sobre todo a eclosión dos anos 70, co obxectivo
de lograr unha creva democrática co fascismo, co regime fascista, co regime franquista, e abrir un proceso constituinte ex novo, cando aquelo, pois, en cambio, foi logo sustituído por acordos por arriba, entre a Internacional Socialdemócrata, a Internacional Democristiana, o Departamento de Estado Americano, xa sabedes, os que tedes edade, e senón os que volo contaron, se non naceredes aínda. E que foi chamada reforma política, como eu decía, daquela reforma do irreformable, non? Aquela frustración primeira, pero que de todas maneiras reforma do irreformable, porque é irreformable un regime democrático, defectuoso, para perfeccionarlo. Pero un regime antidemocrático non é reformable. Ou se desmonta peza a peza, como pasou na Alemania despois do 45, co regime nazi, como pasou en Italia despois da caída do regime musulinián e así sucesivamente, ou senón, pois, sempre ficará os elementos contaminantes que seguirán a funcionar no novo regime político aberto, non? Foi un, en realidade, un pacto por arriba con segmentos do franquismo. Pero, de todas maneras, conseguiuse, polo menos, pois, unha Constitución, o do 78, bueno, unha Constitución con principios democráticos, unha Constitución que di, no seu artigo primeiro, que se o Estado español constituíse como Estado social de dereito, non simplemente un Estado de dereito, Estado social, o que fai referencia ao que daquela era o modelo progresista, viable na Europa Occidental, que era o welfare state, o estado do benestar, o modelo de estado onde os poderes políticos tiñan un serio compromiso coa cidadanía das capas baixas para preservar o benestar razonable das clases baixas da sociedade, das clases traballadoras, das clases medias, do pequeno empresariado, dos autónomos, do campesiñado, da Galiza Mariñeira, no noso caso, excesivamente. E tamén que estatuía, pois, unha economía social de mercado. Entón, unha economía social de mercado. Hai artigos na Constitución que din que a propiedade privada, é privada, é absolutamente legítima, pero ten que ter as limitacións e está ao servicio dos intereses comuns e do benestar común. E dos intereses xerais. E todo iso que se logrou, chegamos a un punto dunha involución tan brutal que hoxe podo afirmar e podo demostrarlo se facemos unha leitura da Constitución española, especialmente do título primeiro, onde se establecen os peares dos dereitos e liberdades e obrigas dos cidadáns e o diseño das bases dese Estado social de dereito, desa economía social de mercado, poderíase demostrar que en todos os artigos está conculcada, non está vixente. Se hoxe, outro día chegoume un sobre da Axenda Tributaria, da Axencia Tributaria. Eu son un xubilado. Dende hai de número de outubro pasado son xubilados sin máis. Xubiláronme hai 5 anos na universidade, pero fixeronme mérito, polo tanto, era unha fórmula intermedia en que pode seguir en activo, non a pleno rendimento. Agora son xubilados sin máis. Dediqueime sempre en exclusiva á universidade, o que significaba incompatibilidade xurídica para, por exemplo, pois, formar parte do Servicio de Estudos de Caixa Galicia, ou de Caixa Vigo, ou de Caixa Nova, ou do Banco Pastor, ou do Servicio de Estudos que me propuxeran, recén gañada a cátedra, do Banco do Noroeste, ou desaparecido e tragado por Rumasa, verdad, por 500.000 pesetas na escritura de absorción, contáramos isto Luis Orellanos, catedrático de Dereito Mercantil, daquela. É que logo, cando entrei na política, pois seguín sendo dedicación exclusiva á universidade, de maneira que eu non cobraba polo Parlamento, máis que dietas, que era unha miseria, non me chegaban para pagar a secretaria, co cual eu traballaba como docente con dedicación exclusiva, cumplindo os horarios,
E con eso, e co que gañaba, logo traballaba gratis para o Bloque, andando polo país, predicando. E traballando no Parlamento. Só durante 3 anos, entre o 99 e o 2002, cedín as presións que decían hai que liberarte porque tal, porque efectivamente xa pasado dos 60 anos e o corpo tampouco aguantaba moito, pero en canto pasou o que pasou e deixei, din un paso atrás, deixen xa non son candidato a presidencia e de vos diante que non podo coa risa, que era o que en realidade significaba aquelo, volvín á universidade, exclusiva, bueno, pois jubiláronme con 39 anos de servicios prestados en exclusiva. Sin poder facer un peto fora, porque non podía gañar fora, máis que por dereitos de autor, que nunca os cobrei, porque sempre militaba que si a Editorial Galaxia, que si a Editorial de Aviovento, había que deixar os cartos para poder sacar os libros. Conferencias, eu levo dado este ano non sei cantas conferencias polo país, esta non é? Cobrei unha. 200 euros, así. Despois deses 39 anos, pois resulta que, como Aznar, no tempo do Aznarato, como definiu José Luis San Pedro, non? España está convertida en un Aznarato, como Aznar, aquel famoso, o bigotito así de labio leporino, que sei que falaba catalán a intimidade, pois, e logo que falezo regaba en castellano recio como o inquisidor Torquemada, pois, dixeron, non, os funcionarios públicos hai que poñer un tope á xubilación. Co cual, non me xubilei, en vez do que me correspondía, o tope. Co cual é o equivalente que estuve cotizando non sei cantos anos, para que nada, porque nixiquera me devolveron os cartos que cotizara. Este caso meu é un caso extendidísimo. E ainda son un privilexiado. Porque hoxe, a xente que traballou 40 anos nunha empresa e vanlle pagar se o despiden de calquer maneira por 20 nada máis, bueno, 20, aquelos 20 anos para computar eso de non sei cantos días por ano, verdad? O que vai ao paro, parellas que hai hoxe, que están por aí adiante, que coñezo eu e coñecen amigos meus, parellas de xente nova, que non pasan dos 40 anos, que están os dous no paro, que xa chegaron ao límite do paro e xa non cobran paro, que teñen unha filla de 18 anos, que quere entrar na universidade, que se foron para a aldea porque aínda viven os pais dun dos dous na aldea, aínda hai a casa, por menos ali estamos na aldea, que entón venderon o piso que tiñan porque é a maneira de ter uns recursos para ter un aforro, e que pide unha beca para a filla na universidade diñe que como tuveron eses ingresos da venta do piso, superan o nivel de ingresos para dar a beca, non lle dan beca. E por riba, pois eso, pois chega un chino de Hacenda que na declaración da renda, que é por riba de todo o que nos sacan, de todo o 15% e non sei que tal, e despois do que se pagas de IVA, do que pagas de IVA, do que pagas de todo o que centella que se faz, que ainda faltaba non sei que detalle, porque resulta que usted, como estuvo de mérito, pois é xubilado, pois eso non é... Bueno, centellas. Verdad? E vou onda a carteira e dime, sabe usted cantos centos? En Brión, un concello que non chega aos 5.000 habitantes, cantos centos de cartas están chegando para xente de aí? Polo tanto, a Constitución, que no artigo que senta as bases do sistema tributario, di que ten que cumprir a equidade fiscal e a xustiza fiscal. E basearse na progresividade tributaria, a realidade é esta. Só cos cartos que defraudou o señor Botín do Botín xa se tapaban os buratos da sanidade e do ensino. Só cos beneficios que tivo Telefónica do ano pasado tapábase totalmente o burato da sanidade pública do que falan. Pero claro, Telefónica foi privatizada, vendida aos amigos, a precio de saldo, polo presidente dun goberno español moi serio, chamábase outra vez José María Aznar. Pero era vicepresidente, actual presidente, el señor Mariano Rajoy, el señor de los irillos, recordades? Vale. Sí, e agora de director da Guardia Civil está aquel de Ferrol, que é aquel que inventara aquelo de que o fuel aquela profundidade que estaba non había peligro porque se conxelaba como un adoquín, o adoquín que tiñan na cabeza. Era delegado do goberno naquele momento, xe director da Guardia Civil.
Bueno, esta é unha situación que compra analizar. É unha situación na que, indo polo atallo, e dicindo xa aquelo que chegamos na nosa reflexión colectiva e que cheguei eu, que vos dicía ao principio, é o momento en que resulta que os representantes electos dos cidadáns, e non só aquí, e non só no Estado español, en Portugal, en Irlanda, en Grecia, non digamos, en Italia, e a propia Merkel, a Kaiserina Merkel, elexidos polos cidadáns, mediante o que se chama, xurídicamente, un contrato de fideicomiso, como que calquer cidadán pode contratar con outro para encarregarlle que cumpla unha comisión, un cometido, ese contrato de fideicomiso suscrito cos representantes electos cando son votados, resulta que xa antes de que cheguen ao poder, xa está incumplido porque xa están ás ordes de aqueles que os convirten en monecos de ventrílocuo, que son poderes fácticos, enormemente poderosos, a nivel transnacional, a nivel internacional, a nivel mundial, que están metidos en Wall Street, ou no despacho da City de Londres, ou nos despachos do Banco Central Europeo, ou nas cavernas do Fondo Monetario Internacional, cociñando eses plans de reaxuste e reestructuración que tuveron tanto éxito en Latinoamérica. Botaron abaixo Chile primeiro, mediante un piñetazo para empezar, pero botaron abaixo Brasil, botaron abaixo Venezuela, botaron abaixo Argentina, botaron abaixo Uruguai, todo un fiasco. E todos eses poderes toman unhas decisións que están absolutamente fora do control das institucións políticas constitucionalmente democráticas, e aínda máis fora do control das decisións dos cidadáns. Esta é a auténtica crise. Hai unha crise económica brutal, que é unha crise que non é só unha crise financeira, é unha crise económica. Non atinxe só as finanzas, atinxe o que se chama a economía real. É dicir, a economía na que está a maior parte da xente, tanto traballadores asalariados, como autónomos, como empresariado pequeno e medio. Sexa que é un taller de reparación de automóviles, que sexa un taller de traballo da pedra para a construcción, que sexa unha pequena fábrica de confección, que sexa un comercio normal, iso que se chama comercio de proximidade, agora chamase de proximidade, comercio de proximidade, que rayo, eh? Toda esa xente, pois, realmente, está padecendo unha crise que non é só a crise financeira, senón que é a economía real, a economía real. Pero que, ademais, é unha crise social, porque leva enxendrado unha aceleración e unha agravación das desigualdades que se expresan moi ben nesa consigna dese lema que lanzaron tanto a xente que se mobilizou, mozos e mozas, pero non só, os do 15M famosos, que ainda están aí, como os ocupas de Wall Street, cando decían, non somos o 99% e o poder e o dinheiro e a riqueza e está no 1%, xa está ben, verdad? Pero tamén unha crise dos ecosistemas que está destruindo o planeta. Por lo tanto, é a irracionalidade dun sistema ao que se lle deixou de termar das redes, é como un cabalo desbocado, que a súa propia lógica vai a destrucción. Aquelo Schumpeter, o gran economista Schumpeter, hai 100 anos xa, non? Definiu o capitalismo pola destrucción criativa. O sea, que era un sistema que criaba riqueza e avance e progreso mediante destrucción de outras cousas previamente. Ata que chegou outro gran pensador recente, que se chama Giovanni Arrighi, que acaba de morrer hai 2 anos, dos grandes analistas do sistema actual, e dixo Schumpeter, se vivise hoxe, non diría que
este sistema procede mediante destrucción creativa, senón mediante destrucción destructiva. Están destruindo o planeta porque había que desregular, había que dar liberdade, entón se poden cargar as selvas amazónicas, poden se cargar as selvas da Malasia, poden se cargar os ecosistemas todos, poden facer o que queiran, e naturalmente poden contaminar a atmósfera. E, sobre todo, é unha crise sistémica, é unha crise de hexemonía. Estamos ao final dun ciclo histórico, dun ciclo de hexemonía que arranca dende a Segunda Guerra Mundial e hoxe está nas últimas. E iso degenera nunha situación que se chama de caos sistémico. Pero que, ao que quero ir eu hoxe, é a que todo iso, para os cidadáns, o máis importante é que se entenda, que teñan claro, que se lles explique con claridade, que sobre todo é unha crise política. É dicir, a crise esta de que estamos falando é unha crise que arranca dos anos 70, non volvo falar dela. Non é de agora, non é do reventón de Wall Street. O reventón de Wall Street do ano 2007-2008 é como o infarto de miocardio do sistema do corazón do sistema circulatorio mundial, claro. Vos sabedes todos, ainda que afortunadamente non teñades pasado polo trance, o que pasa con o infarto de miocardio, sobre todo se é agudo. Colapsase. E o sistema financiero, ou o que chaman os mercados, o sistema bancario, o sistema das compañías de seguros e reaseguros, dos grandes holdings, ou dos fondos de pensións, todo iso é o que sistema da circulación do sangue do sistema, que é o diñeiro. O capital en forma de diñeiro é o diñeiro. Pero ese diñeiro circula para chegar ás células. Se o diñeiro a través dos bancos, en vez de chegar ás células que son o taller de tal, o comercio de cual, a empresiña de non sei que, a familia que necesita unha hipoteca, a uns precios razonables, que un tipo de interés razonable, porque os tipos de intereses, se un lee os traballos do século XVII e XVIII, definición do que era o préstamo usurario, quedaría arrepiado. Na biografía de Mozart, contase que, cando estaba moi mal, pidía castos e que eran usureiros. Sabedes a canto lle prestaban o 7%. Eso era usura. Bueno, pois, se en vez de chegar á xente, eso é o que sirve para tapar os buratos que fixeron eles a base de facer insensateces irresponsables. Se resulta que agora hai que dar non sei cantos miles de millóns de euros a Bankia porque o delincuente chamado rato, que en galego sabemos o que significa, pero aqueles outros que non aparecen tanto, la Esperanza Aguirre, que decía José San Pedro en Madrid, non hai esperanza mientras este esperanza. Todo eso resulta que para tapar os buratos, en vez de o Banco Central Europeo, hai que dar diñeiro a 1%, veña, dar diñeiro. E os bancos que reciben o viñeiro a 1%, que fan? Pois, como tuveron unha crise brutal, fixeron barbaridades, non só polo ladrillo, non só polo ladrillo, por insensatez, por irresponsabilidade, por ignorancia de altos directivos. Eu teño tido discusións con José Luis Méndez, que coñezo dende anos 70, en privado, e nunca as fixen públicas. Pero hai 10, 12 anos. Ollo. Pero veira, xa se sabe que é máis ben bohemio que un economista fetén. Bueno, pois despois de todo eso resulta que hai que ir a rescatálos. Hai que ir ao rescate. E quen vai ao rescate? Os estados. Con que cartos? Os cartos nosos. E ainda así non chegan, entón hai que emitir débeda pública. Ah, pero que resulta que despois do invento maravilloso da Unión Europea, dende o Tratado de Maastricht do 92, hasta o Tratado pola porta de atrás, a reforma do Tratado de Lisboa, cando fracasou o Tratado Constitucional polos referendos en contra de Francia e de Holanda, etcétera, etcétera, fixeron un diseño precioso. E o único espacio políticamente organizado institucionalmente do planeta
onde o bancos de Estado, como o Banco de España, para o Estado español, o conxunto deses bancos de Estado da Unión Europea, que é o sistema de bancos centrais europeos, sistema europeo de bancos centrais, e a institución que os agrupa a todos, que é o Banco Central Europeo, está, polas normas dos tratados constitutivos deso, está lle prohibido financiar os gobernos. O Banco de Estado norteamericano chamase Reserva Federal. Cando tiveron todos os problemas, o Banco da Reserva Federal financiou o goberno de Obama. O Banco de Inglaterra e Gran Bretaña non entrou no euro, financia, dalla máquina de billetes ou emite o que sexa, esa, e financia directamente os Estados. Non, o Banco Europeo non o pode facer para a Unión Europea e o Banco de España non o pode facer para o Estado Español. Que fai? En lanzar cartos para que os bancos reciban os cartos e logo vayan comprar no mercado a deuda emitida polos estados para pagarles o rescate aos bancos. Pisto nudo. E os cartos que manda, lanza o mercado o Banco Central Europeo un 1%, as agencias de calificación que había que meterlas no trullo a todas, por non decir aquelo que se decía metafóricamente, que nunca fomos violentos, non? Os antifascistas no tempo, eses son fusilables, porque decíamos o que decían eles. Bueno, as ciencias de calificación encárganse, en connivencia, cos grandes poderes financieros, en chantaxear aos gobernos que emiten a débeda, canto menos fortes políticamente sexo, canto menos importantes, o caso de Grecia, o caso de Portugal, chantaxearos mediante que, non é fiable. Primeiro obrigan a que teña que emitir débeda para rescatar os bancos. Despois din que non é moi solvente. E, polo tanto, hai unha prima de risco moi grande. E, polo tanto, ou che pagan as obligacións que compres, que adquiras o 7%, o 5% ou o 10%, como se chegou a pagar en Grecia, ou se non as compres. Co cual, con cartos o 1%. Compras obligacións o 10%. E, mentras tanto, o comerciante, o taller, o mariñeiro, a mariscadora, o labrego, en proceso de extinción, ¿verdad? Esta é a situación. E é un problema económico? Non, é un problema político. A crise que estamos a padecer é unha crise política. É a crise do sistema político establecido baixo unhas bases que se falsificaron, que se guardaron nunha gaveta, que se incumplen sistemáticamente, que se dá a volta polo forro, mentre o aparato de propaganda do sistema e a reacción empoleirada no poder, neste caso, nas Cortes Españolas, no Goberno de Madrid, e nas autonomías todas que goberna o Partido Popular, impopular, antipopular, pois deronlle a volta polo forro, pasan absolutamente das necesidades dos cidadáns e están estrictamente ao servicio deso. O ministro de Facenda, cando foron os primeiros recortes fortes despois de pasados os 100 días, e cando foi despois a presentación dos orzamentos que agardaron a que fosen as eleccións andaluzas para non asustar máis a xente, porque se están asustadas, ainda así pasou o que pasou en Andalucía, porque claro, a xente tamén non é imbécil. Aquelo que decía aquel presidente Lincoln, coido que era, non se pode se engañar a algunha xente todo o tempo, ou pode se engañar a toda a xente algún tempo, ou que non se pode engañar a toda a xente todo o tempo. Bueno, pois cando se dixo aquelo de la primeira prioridad é reducir el déficit, la segunda, reducir el déficit, e la terceira, reducir el déficit. Mentira. Mentira. Primeiro, porque o que fan non é para reducir el déficit, é para pagar a banca alemana. É para pagar a gran banca transnacional que se encheu a prestar cartos á banca española en condicións temerarias, e que agora que naturalmente que non perder esos cartos, sexan en Grecia, sexan en Italia, sexan en España, sexan en Portugal, sexan en Irlanda. O único sitio non o conseguiron, curiosamente, sabedes onde foi? No Liliput europeo. Cantas veces na miña vida eu levo escoitado
en debates, discusións, pero nos anos 60, nos anos 70, aquela cousa, ti és nacionalista galego, coño, é vos tío, porque máis Galicia, coño, non é como Cataluña, sempre decían igual. Os pobrecitos gallegos tenéis derecho a... ¿no? Pero ti crees que Galicia, un país tan pequeno, que pode funcionar económicamente, ¿no? Si é independiente, o sea. Eu dicíes, mira, os do terceiro mundo, cando dende o centro do sistema dos países desenvolvidos e en que les van, votaron a man, contestabanlles, non quero que me votes unha man, quero que me saques a man do pescozo. De acordo? Bueno, pois resulta que o máis pequeno de todos que eu coñeza, aparte desas fantasmagorías, como Malta, con cousas polo estilo, é Islandia. Pois é o único país en que os cidadáns dixeron non pagamos. Dixeron un referéndum, non pagamos. E ademais, dixeron un referéndum e ademais agora abriron unha causa criminal contra os máximos responsables. É o único país onde están no trullo os responsables do fraude financiero. Aquí están todos prexubitados con miles de millóns de euros de premio pro seu labor. Como algúns dirigentes de moi perto da fusionada Caixa Nova, Nova Caixa Galicia, por exemplo. Ou como o individuo este, o rato este, de biblioteca. Bueno, se fosse rato de biblioteca, sabería algo. Mas dende ser un rato de alcantarilla. Que tamén, verdad? Polo tanto, o problema é político. E cales son as claves dese problema político? Pois eu vou vos dar as que penso que son as claves que nos conducen a que, unha vez que está fallando estrondosamente o aparato político establecido, que non nos está representando, como decían os do 15M, pois que somos os cidadáns os que temos que facernos cargo do problema. Se a nós obríganos a facernos cargo dos problemas financieros a base de que nos sacan por impostos por todos os lados, os de abaixo. Se a nós nos obrigan a facernos cargo do problema dicindo tedes que os que trabajáis na función pública aceptaron reducción do 15%, ou un ERE, os que trabajan na empresa X, na empresa Z, ou tedes que aceptar que se vos encarezan os precios dos artigos, etc., etc., bueno, pois, temos que asumir ou decir non, temos que organizarnos cívicamente para formular alternativas que sexan asisadas, nada extremistas, pero alternativas que claramente vayan na dirección contraria onde está indo o poder político e que sexan alternativas vertebradas sobre aquelas cuestións programáticas máis sentidas polos distintos sectores e que abrangan en conxunto, que atinxan a maioría social. Esa é a esquerda hoxe. Hoxe, facer política de esquerda é asumir eso que tantas veces ten dito, que 80% polo menos da ciudadanía está nunha banda sendo esmagada, chuchado sangue, perdendo dereitos, perdendo liberdades, convertida nunha especie de membro dun campo de concentración virtual. E logo hai un 10% como moito entre os que teñen o gran poder e os que parasitan iso, ou os que o vehiculizan. E que esa é a gran diferencia. Entón, hoxe facer unha alternativa para a esquerda, facer unha alternativa para ese 80% polo menos. E facer unhas coordenadas dun proxecto común que seja precisamente un proxecto común nese sentido. Que poda sentirse todo o habano de cidadáns de distintos segmentos sociais, pero dentro dese espacio tan grande, que sentir que os seus problemas cardinais están aí, recollidos. E que, ademais, non colisionan co o que se lle ofrece para outro segmento que está ao lado dele. Eses son os lindes.